Bueno, vou vos explicar aquí un par de cousiñas. Para no sondeo podemos modificar a ubicación, a situación de cada resposta ou de cada pregunta. Por exemplo, se queremos baixar isto para aquí, pois damoslle aquí a flechiña esta. Que queremos que a pregunta 2 suba para arriba, pois lle damos a seleccionamos a pregunta 2 e lle damos a subir. Vale, isto xa o decidimos nos o que queremos facer. Se nos por outro lado queremos guardar ese sondeo, lle damos a opción guardar e nos vai a guardar ese sondeo no noso ordenador ou no noso móvil. E nos acordamos tamén, é importante, en opcións, seleccionar o tempo que queremos que eles adiquen o sondeo. Se, por exemplo, queremos que sean 5 minutos, poñemos 5.00, é importante poñer así. E se queremos que eles visualicen o temporizador ou non. E damos a aceptar e xa estaría.